Tras a primeira edición do Depo Emprende na escola, a Deputación de Pontevedra volve a apostar por este programa. No curso, que está a piques de comezar, chegará a centenares de alumnos da provincia. Pasamos de 14 a 21, 15 para a educación primaria e educación especial e 6 para a educación secundaria por primeira vez na provincia de Pontevedra. Polo tanto, imos a estar traballando con 600 alumnas e alumnos da provincia, de quinto e sexto de primaria, de educación especial e logo pois de institutos, non? Nesta segunda edición, os alumnos de educación secundaria tamén se suman ao programa. Eles terán que xestionar unha cooperativa de comercio exterior, establecendo contactos reais con outros centros. Que van a intercambiar produtos con cooperativas de alumnado de outras rexións, incluso de outros países, non? Que tamén é unha nova proposta que facemos con este proxecto, non? Para iso vanse comunicar a través do correo electrónico e manterán videoconferencias e unha vez obtidos os produtos, pois se farán traballos de importación tamén, que logo imos a vender no mercado local. Con este programa, a Deputación Provincial busca fomentar a actitude emprendedora entre os máis novos. Foi un exitazo e que temos que seguir poñendo en marcha porque os nosos centros educativos se teñen que adaptar ás novas realidades e non o poden facer sin as administracións non poñen os recursos e as estructuras para que isto poda facelas. Nesta cuestión tamén pediu a participación das demais administracións.